A iniciativa desenvolverase na provincia de Ourense en dúas edicións, unha delas entre 1 e o 20 de outubro e outra entre 1 e o 20 de novembro. Enmárcase no convenio asinado entre a Xunta e a Federación Galega de Comercio para avanzar na innovación, digitalización e dinamización do sector. Eu quería remarcar o diferente color dos cartéis. Isto quere dicir que hai dúas fases, evidentemente, unha con unha fecha en Verín e outra en Carballiño. Entonces cambiamos o color a cada vila e a cada fase da campaña. En cada unha das edicións da campaña sortearás entre todos os tickets registrados por comerciantes ou consumidores directamente un total de 10.000 euros repartidos en 50 bonos QR de 200 euros e para canxear nos establecementos adheridos. Esta é unha campaña a nivel autonómico que realizamos a Federación Gallega, a Dirección Xeral de Comercio, coa colaboración da banca, non só en esta campaña, sino ao largo de todo o ano, que colabora sempre con nosotros. Claro está, esta campaña ou a realización a través da Federación Gallega contamos ca colaboración das asociacións provinciales. Hoxe aquí presentamos a campaña de Ourense, ca estimada colaboración da súa presidenta da súa federación, as asociacións, porque se non fora así non seríamos capaces de chegar a todos os sitios a donde chegamos. Ademais, cada edición inclúe unha gala de entrega de premios na que se sorteará en directo un bono de 1.000 euros. A da primeira edición será o 30 de outubro no Carballiño e a da segunda o 28 de novembro en Verín. A calidade da imaxe reflicte especialmente, perfectamente, pois, o que é o comercio local. É un comercio que dá vida a unha rúa, que sería das nosas vilas, das nosas cidades sin comercio local. Por lo tanto, eu penso que é algo atractivo para todo cidadán, aquel que por outras costumbres non o coñece, pois vai a chegar a ese consumidor, a esa xente xoven, pois, os nosos comercios, tal como fai con outras iniciativas como pode ser, por exemplo, o bono Activa Comercio da Consellería, da Dirección Xeral de Comercio. Por certo, aproveito para saudar tamén a compañeira directora territorial a Marta aquí na provincia de Ourense e a todos os asociados e, como non, a banca socio colaborador importante tamén en proxectos como este Bono Activa Comercio Días Azuis.